Saímos do mundo do deseño, pero outro tipo de deseño, do de moda, o diseño gráfico que fai Uki Permuy, unha muller que ten 2 décadas xa de traxectoria profesional e que está moi asentada na profesión en Galicia. Uki Permuy leva 20 anos traballando no sector do deseño gráfico. Dende que naceu o seu estudo Uki Zebra, non parou de utilizar todas as ferramentas que coñece para difundir o seu traballo. A idea é a comunicar, transmitir unha serie de temas ou de proxectos que o cliente me expón e eu fago un pouco como de traductora para que o público poda apreciarlo e o poda ver. O sea, se visibilizan, por así, os proxectos a través do diseño. Revistas, cartas de viño, cartaces ou libros, non importa o soporte, todo é válido para deixar voar a imaginación, aínda que recorde con especial cariño algúns dos seus traballos. Elaborei a guía para nenos cando se nace un cativo. Nos hospitales dan unha carpetiña con toda a documentación dos nenos. Entón, eu creo que levamos como rediseñando dende fai 15 anos ou 18 anos. O cal me fai moita ilusión que todos os nenos, cando nacen en Galicia, teñan esta carpeta. Tamén foi obra súa a Memoria do Xacobeo 2010, un libro cuxa dificultade estaba en xuntar nun pequeno espazo todo o que se fixo nun ano, sen olvidar, claro está, o coidado deseño. Nestes momentos está a punto de presentar Territorio Gastronómico, un proxecto que non só deseñou, senón que tamén ideou. Neste caso, o encargo era, por medio da cociña e dunha serie de cociñeiros das Rías Baixas, dar a coñecer o territorio. Esta mezcla entre os sabores e o territorio deume moitas ideas para realizar este libro. Creo que hai moitas posibilidades en Galicia, porque hai moitísimas empresas que podrían demandar diseño, é dicir, que hai moitas cousas por facer. O futuro deste sector parece estar asegurado, xa que, nestes tempos, o deseño amósase como un dos valores que unha empresa ten para diferenciarse.